Nada, para comezar, a primeira pregunta que lle fago a todos os entrevistados é un pouco a pregunta que me xurdiu a hora de facer o proxecto, que foi un Ujú. pouco, pois, unha reflexión. Eu, ao final, de tantos anos que vexo que levo vendo fútbol sala, non entendía ou non entendo realmente como un deporte que é tan atractivo visualmente, que ten moitas situacións de un para un, é un xogo moi dinámico, moitos goles, que é bastante espectacular nese sentido, non entendía como era un deporte que casi non tiña visibilidade ou un pouco reconocimiento no público xeral. Ujú. Sí, é que esa é a gran pregunta do millón. Nós tampouco temos unha contestación. É algo difícil de entender porque a canta xente conoces que non xogara nunca unha pachanga a fútbol sala, e sobre todo en Galicia. No meu pobo, nos povos do lado, nas cidades, en Santiago, Coruña, todo o mundo xogou algunha vez ao fútbol sala. É como dis ti, é un deporte moi vistoso, hai moitos goles, moito máis dinámico quizás que, por exemplo, o fútbol. Eu comparo moitas veces máis co baloncesto, co balonmán, de idas, de voltas, Mm. bueno, sempre pestañeas un pouco e perdeste unha acción moi importante no partido, pero non damos ou non conseguimos chegar á xente o que nos gustaría. Que pasa? Que aí entran o tema de patrocinadores, da visibilidade, das televisións. Ao final non nos podemos comparar co fútbol, é un deporte totalmente diferente. O gallá tivésemos a visibilidade que ten o baloncesto, pero bueno, somos un deporte menor que intentamos medrar día a día, ano a ano. É difícil, a ver se conseguimos ser un deporte olímpico, que estamos pelexando moito para selo. Eu penso que iso que tamén nos axudará. Ao final, o tema económico, pois non somos un deporte grande, eu creo que eso arrastra todo o que conleva para que o deporte sea moito máis visible. Ti que eres un xogador que xa ten bastante experiencia na categoría e moitos anos xogando, moitas outras persoas que falei, xornalistas ou exxogadores, contábanme que igual si é verdad que fai 7, 8, 9, 10 anos, igual sí que había máis visibilidade ou un intento de darlle pois unha imaxe á liga, un pouco ca institución propia que se tiña no seu momento, que agora non se ten. Non sei se ti estás de acordo con eso, que antes igual sí que había un pouco máis de visibilidade nese sentido. Sí, estou totalmente de acordo. Houve unha guerra interna no fútbol sala, donde había unha liga privada, por decirlo de alguma maneira, que era a LNFS, Ujú. que facía moitas cousas ben, e, por outro lado, para moita xente facía moitas cousas mal. O tema de visibilidade, eu creo que o estaba facendo mellor, quizás que ao momento que estamos agora, fai 7 anos, estábamos moito mellor, chegábamos a moitas partes do mundo. Recordo cando era época do Twenty, eu tiña moitísimos seguidores e moita xente que me escribía de Brasil, Mm. de Portugal, porque o fútbol sala chegaba a todos os puntos. A xente podía ver gratis un partido de fútbol sala desde calquer parte do mundo. Ahora non. Ahora somos parte da Real Federación Española e ganamos moitísimo máis en canto a contratos federativos, profesionales. Todo o mundo ten que ser profesional no fútbol sala, que ca Liga Nacional de Fútbol Sala eso estaba un pouco máis esquecido. Pero tema de visibilidade, tema de que os clubs medraran económicamente, tema de patrocinadores para ser partidos moito máis televisados e chegar a todas as partes do mundo, eu creo que se perdeu bastante. De fai 7 anos, 8 anos agora. Outra cousa que creo que se perdiu, que non sei se vas a estar de acordo comigo, son esas como figuras supermediáticas ou moito máis que trascendían un pouco o que é o deporte. En fai 10 anos, non sei, mismamente Alemão aquí en Santiago, Ricardinho no seu momento, Sergio Lozano, e creo que igual ahora sí que hai esas figuras, o que pasa é que non se están potenciando neste sentido, é que penso que para un factor súper importante para que a xente se volva a identificar co fútbol sala é que volvan a sair ese tipo de figuras. Non sei se estás de acordo, porque hai bastante disparidade con esta pregunta. Hai xente que pensa que é porque hai falta de nivel, que perdeuse un pouco ese xogador un pouco máis dinámico, Mm. moi individualista, un pouco anárquico incluso, que é menos xogador de equipo, e hai outros que pensan que igual
o fútbol sala levou hacia un tacticismo un pouco excesivo ou extremo, donde todos os están tan ben preparados que igual pues, non se dan esas situacións e, polo tanto, non hai tanto espectacularidade no xogo. Sí, sí, estou totalmente de acordo. Antigamente había moitísimo máis talento, había moito xogador de fora, moitísimo brasileño. Que pasa? Que non me gusta movelo todo a económico, pero que tamén axuda. Antes o fútbol sala, falando de económicamente estaba moito mellor que agora. Entonces ti podías traer unha persona top, como era Alemão no seu momento, e pagarlle un salario moi grande ao mes. Agora o que é moi top non che vai vir a España, porque os salarios son moito máis baixos. E iso xuntamos a que é un fútbol sala moi distinto. Eu levo, creo que ahora son 17 temporadas en primeira división. E cando eu empecé na época de Alema, o Rafael, Leita, o Eka, Mm, e eu iba aos adestramentos, recén subido dun xuvenil, eu flipaba. Eu dicía, pero é que eu considero máis ou menos decente na división de honor de xuvenís, e fago o meu un para un, o meu regate, pero daste conta que subes ao primeiro equipo e diste, é que eu non podo facer regates porque están a anos luz de mí, son todos mellores que a mm, min en todo, que faz? Posta a defender, intenta sumar porque ti queres chegar ao primeiro equipo, pero con eles non podes competir porque é un mm, talento descomunal, nunca visto. Que pasa? Que o fútbol sala vai evolucionando, cando empezábamos xa se levaba o análisis de vídeo, o mm, análisis do rival, pero non era a este punto. Nos hora durante a semana, eu por exemplo que son ala pivot, eu de lunes a venres eu teño vídeos toda a semana de como son os cierres cos que me vou enfrentar. mm, Eu antes de recibir un balón xa sei por que lado ou intento intuir por que lado me van a anticipar, e o porteiro co que me enfrento, si tiro escorado, que perna vai, xa está todo tremendamente estudiado. Igual que fan os rivales comigo, cando eu encaro desde unha banda ou desde o centro, pois o porteiro xa me tapa un lado ou outro da portería, mm, vai por estadísticas. Hai todo un mm, análisis brutal. Que pasa? Que entonces perdemos visibilidade. O alemão de turno que facía un para un e non lle salía nadie a cobertura, pois podía facer un caño e podía volver facer outro caño. Ora xa mm. tería un xogador pegado a él todo o partido, as opcións de un para un serían escasas durante un partido, e en vez de quedar 8-6 como cando eu empecé, pois ora hai partidos que se quedan 2-0, 1-1, e iso ao Mm. espectador é imposible que lle guste tanto. Crees que tamén hai un problema cas reglas? Hai moitas persoas que tamén me dixeron que as reglas igual se deberían modificar un pouco por eso que me comentabas. Facendo un estudio para o traballo, démonos conta que o resultado máis común nos últimos 3 4 anos era un 3-2. Cando antes, fai eso, 10 11 anos, cando empezaches a xogar, un 6-3 un 7-2 eran resultados Ujú. totalmente normais. E igual agora están un pouco escaseando. Persoas que decían que igual o porteiro debía volver a reducir o seu movimento á área, normas Ujú. igual como un pouco máis Sí, espontáneas como o saque de banda, que se intentou probar o ano pasado e non funcionou. Non sei se por aí se pode mover algo para que volva o show, por así decirlo. sí, pero é que é complicado. Mira, fai tempadas sacábase Camán. Mm, Bueno, fai moitos anos, e había moitísimos goles, porque non é o mismo pois, poñer unha volea de 20 metros co pé que poñela camao. Entonces había moitísimos máis goles. Que pasa? Que volvemos ao de antes. Ahora está todo tan estudiado que intentamos facer unha temporada co Damao e o registro non subeu. Non se meteron máis goles de estrategia que sacando co pé. Antigamente, pois non había tantos estudios. Ahora, pois ti fas 4 ou 5 bandas ca man, pero que o partido seguinte xa as viron os analistas tácticos, os entrenadores, e xa está moi defendible. Xa non crea esa sorpresa que creaba antes. Intentaron cambiar tamén que o porteiro non faga un saque de 40 metros, mm, que teña que botar no campo antes, que eu creo que eso sí que axuda moito, porque hai moitos roubos, hai máis ocasións de gol, pero teñen que ir xogando con eso. E eu creo que o problema xa o temos falado moitas veces, ven de anos atrás. Non sei se o recordas, porque eres bastante máis xoven que a min, pero en primeira división sácase co pé, en segunda mm, división co pé, en segunda B co pé. Pero, cando ti vas á provincial, á terceira división, bueno, terceira creo que xa non porque pertenece á Federación Española, pero os que pertencían aos departamentos de Galicia, de Murcia, sacábase Camao e xógase con outro balón moi distinto. mm. Eso, é que iso é imposible. Como poden facer Claro, eso? Ti imagínate que en fútbol, en primeira división, segunda división, se saca Camán e chegas á terceira regional, segunda regional, sacas o co pé. sí.
Estamos Simple, falando do simple. mismo deporte, que se non vamos todos á mesma é imposible que isto mede. Mm. É moi complicado, pero bueno, por lo menos, pois ahora xa formaron un vínculo, sí que é certo que a Real Federación Española pois uniu todas as comunidades autónomas para que todos tuveran a mesma norma, e eu creo que daí é donde temos que empezar a medrar. Creo que un pouco hacia onde estamos indo todos, polas reflexións que estou notando de todas as persoas que estou entrevistando, non estás de acordo comigo que creo que o fútbol sala está como nunha fase un pouco de reconstrucción, non? Ou de intento de renacer. Cal é o problema que eu penso? Que me dá a sensación de que ninguén sabe hacia onde vai a situación. É dicir, un día sacan un novo proxecto de apertura, clausura, non se sabe aínda que se vai facer, onte desaparece a Liga Plus, non se sabe onde se van a emitir os partidos. Como persoa, xa non só como xogador profesional, pero como persoa que ten un traballo, non sei como estades vivindo os futbolistas, porque me imagino que terá certa incertidumbre, é dicir, non sabes moi ben en que plataforma se vai desemplear o teu traballo, cales van a ser as normas, un É pouco que así, loco todo. efectivamente, é que así é imposible que seamos un deporte respetado. Sí, o da Liga está moi ben. A Liga tuvo moitísimos problemas de visibilidade nos partidos. Houbo moitísimos partidos que se cortaban. Volvemos, non me gustan as comparacións, pero volvemos a comparar co fútbol. Eu teño moitos amigos que me siguen, que pagaron a Liga Plus para seguir os meus partidos. E moitos son do Depor. E Mm. dime, é que ti imagínate que eu pago tamén para ver a segunda división e se me cortan os partidos do Depor. Decía, que a xente de fútbol sala protesta moi pouco. Isto teria que ser unha locura. Como eu pago para ver un Mm. partido e xornada tras xornada se vai colgando o partido e se vai cortando? Mm. Unha plataforma como é a Liga Plus, que, quero dicir, non estamos falando de unha local ou dun enlace de YouTube que se queda colgado. Entón, Mm. claro, es que se non nos respetamos nós a nós mesmos como deporte, se non queremos medrar, eso é moi complicado. O tema que dicías ti da apertura, da clausura, eu entendo que a liga regular, que a moita xente se lle faga pesada e que o que queda octavo dá igual ganar ou perder en liga regular, que pois pode ganar a liga, eu entendo. Foi toda a vida así, que é moi difícil cambiálo, sí, pero ahora meter unha apertura, unha clausura, como toma a xente como aficionado? Eu intento explicar a meus amigos ou a meus pais de que vai haber unha apertura, vai haber unha clausura, de que Sí, vai haber un campeón, que despois o que entra en Champions, que é un dos campeón dos dous, que non... Sabes? sí, Como sí, é se moi respeta complicado. iso? Como vai ser en segunda? Como vai ser en segunda B? Como vai ser en provincial? É unha locura, é Eu unha locura. onte falando con Gerard Casas, o adestrador do Parrulo, comentábame que o fútbol sala, ou que os que están agora creando un novo proxecto, partían de que o fútbol sala estaba morrendo, de que o fútbol sala Ujú. estaba moi mal. E ele non tiña esa percepción, decía que simplemente o deporte estaba ben, que o deporte estaba aí. O problema é que había demasiadas pedras no camiño, que había demasiadas trabas, que o tema da Liga Plus, o tema da visibilidade a nivel institucional, todas a guerra que houve entre a FSNC e a Real Federación, non sei se estás de acordo en que o deporte está aí, pero que non se lle están dando as oportunidades ou as posibilidades que necesita para crecer. No, porque están, por exemplo, o tema da federación, pois eu creo que está facendo cousas ben, e noutras, pois vai polo camiño, non? Pero é que eu achaco moito o tema da visibilidade. Nos, si eres un deporte pequeno, un deporte que quere medrar, ti tes que chegar a todas as partes do mundo. Mm. Se non se está pagando o suficiente porque o fútbol sala a xente pois lle parece moi caro, pois pagar 10, 11, 12 euros ao mes, pois teránlo que deixar casi gratis. Ao final, estamos vendo partidos, Cartagena, Jaén, están metendo 7.000 personas Mm. xornada tras xornada no pabillón. Tan morto é imposible que estea. Ah. É moi difícil hoxe en día nun deporte meter 7.000 personas, que veñan aquí a Peñíscola e que quede xente fora, porque non pode entrar a xente, un mércores contra Inter, por exemplo. As cousas non se están facendo tan mal, o que hai que facer é dar visibilidade, que o patrocinador, a empresa de turno, que diga, pois mira, pois poño X cartos por levar o patrocinio na camiseta, pero que eu quero que a miña empresa chegue a todos os recunchos do mundo. Mm. Eu creo Mhm. que iso vai ser mellor para os equipos porque terían máis entradas de patrocinios, habría unha economía maior dentro da institución de cada club e ao final iso é o que fai que medre. Sí, un pouco o que me comentaba Gerard tamén onte, el adestrou 7 anos en Indonesia, estuvo moito tempo en Indonesia, e fora de España. El dicíame que todas as ligas do mundo se queren parecer á de España,
pero que, sin embargo, a Liga de España non se pode ver noutro lugar que non sea España. É dicir, estamos promocionando o que é a mellor liga do mundo que non se pode ver no resto do mundo. Entonces, así está moi complicado. Outra cousa que creo que va a estar de acordo comigo é que a nivel de redes sociais, que digamos que ahora mismo é a canle máis importante que hai de difusión Ujú. no mundo completo, eu creo que a Liga non está explotando casi nada. Últimamente, si é verdade que os clubes individualmente hai certos clubes que están desarrollando unha boa estrategia de comunicación e creo que un pouco por aí ven a reconstrucción, pero creo que a nivel institucional está moi pouco explotado esas redes sociais. Pero moi pouco. E hoxe en día as redes sociales é unha parte moi importante, xa non só do deporte, senón da vida. Que todo o mundo sigue moitísimo as redes sociales, ten moita influencia as redes sociales, asesóranse moito das redes sociales. Estamos falando dunha institución como a Real Federación Española de Fútbol, que comprou ou adquiriu os dereitos do fútbol sala. Metelle caña. Pero se un Mm. deporte super vistoso, habría que ter 24.000 reels, 24.000 entrevistas. Por sorte somos xogadores cercanos. Podes Mm. meter unha cámara da Real Federación na casa de cada xogador, no pabellón de cada xogador, que ninguén che vai poñer un pero, nadie. Acaba o partido, a xente vai ao pabellón, sacámonos 24.000 fotos Mm. con todas. Temos a sorte de ser un deporte moi cercano. Explota eso. Por que teñen que ser só os xogadores individuales, que moitos non estamos nin actualizados, nin estamos capacitados para levar unhas redes sociales? Por que temos que contratar a un community manager para ter visibilidade tanto personal como un community manager o club? Que me parece fenomenal, porque o club tamén ten que medar, pero a federación aí ten que dar un paso adiante. É que Mm. aí estamos moi verdes. Moi Eu, verdes. onte, falando tamén con Novoa, falaba con el do tema dos highlights. Eu fai 10 anos, bueno, obviamente non había o mismo mercado que hai agora, que hai 50.000 Mm. plataformas con millóns e millóns de persoas publicando información todo o día, pero eu entraba ao teléfono, había highlight de Ricardiño, highlight de Alemão, e agora é prácticamente imposible ver un TikTok ou un Reels de fútbol sala. Nada. Ves os resúmenes da Real Federación en YouTube e pouco máis, E pouco realmente. máis. Desde unha cámara aí arriba, en moitos sitios, que che Sí, costa case sí, diferenciar de quen é. sí. Despois, o último tema que quería tratar é un pouco o tema da afición. Bueno, despois se verá que che quería preguntar acerca de Santiago, Sí, sí. pero a nivel afición, comentábasme eso, que Jaén, Jimbi, equipos que son capaces de xuntar moitísimas persoas, creo que igual o pic máis alto que tuvo o fútbol sala foi aquel Wizzing na Copa do Rei, que xuntou 12.000 personas Ujú. durante 3 ou 4 días consecutivos, se non me equivoco. Non sei se ti pensas que ahora mismo siga habendo afición e que creo que é un problema máis de visibilidade, pero creo que sigue habendo afición, pero non sei se me podes facer unha comparación igual entre fai 10 anos actualmente, non sei se crees que ven máis xente ao pabellón ou simplemente é unha cuestión de visibilidade que non se lle está dando. A ver, eu teño a sorte de que pois estas últimas 4 temporadas non estou vivindo algo normal, porque no pueblo de Peñíscola, é un pueblo moi pequeno de 8.000 habitantes que ten un equipo en primeira división. Eu, por exemplo, deixo os mércores no cole aos nenos e encontrome con 15, 20 pais que xa teñen a camiseta do Peñíscola porque esa tarde vai xogar o Peñíscola. Entonces casi todos os partidos está o campo a tope. Entonces vivo nunha realidade que quizás sea ficticia, que lle pasa parecido a Noia, Mm. unha vila pequena, pero é raro que non haxa un partido que non este casi cheo o pabellón. E iso moitas veces, antiguamente, fai anos, era o normal. Mm. Era o normal, case eu acórdome, bueno, de o Fontes do Sar, cando era a época de Alemão e eso, pois, é que o Sar era moi grande, eran 7.000 e pico, creo que, capacidades de persoas, pero 4.000, 5.000 había todos os partidos, e cando viña un equipo grande como Barça, Inter, Pozo, estaba cheo. Mm. Os Sí, sí, últimos sí, sí, anos, sí. os últimos anos no do Santiago había 2.000, parecía que o Fontes do Sar estaba medio Sí, vacío. está, sí. Sí, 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 sí. A, ca, perdón, Non sei se cando... estás non sei se estás de acordo comigo, pero eu penso que o fútbol sala cada vez está como medrando cada vez máis a ser un deporte moi da zona, moi territorial, é dicir, si nos basamos en afluencia nos pabillóns, os equipos que máis meten non son os equipos que están en cidades grandes. Falo No, de Manzanares, falo de Manzanares, Valdepeñas, efectivamente. Noia, Peñíscola.
O sea, non son povos que crean unha tradición do fútbol sala aí, pero se nos fixamos en cidades grandes, o Fútbol Club Barcelona mismamente fai 10 anos encheu o Palau e agora enche No, un lateral da grada e pouco máis. sí, sí, sí. Sí, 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 aí estou totalmente de acordo contigo. Antigamente era máis tema de cidades, os equipos, pero ora é o que dis ti, Valdepeñas, Manzanares, ao final non son cidades, son, sí, vilas grandes, pueblos. Que é bon ou malo? Non o sei, está claro que é moito máis difícil conseguir patrocinadores Mm, a un equipo dun pueblo que veña, pois, por exemplo, un equipo, invento, o da Coruña ou de Vigo e tiña un equipo en primeira división que as empresas pois, te queren pois, que se forme unha cola para buscar patrocinadores. mm, Seguro que é moito máis difícil, pero non sei por qué nas cidades non ten ese tirón. O Inter non é o mismo que fai anos, ora de no. feito Movistar deixa de ser patrocinador, fai anos enchían sempre o pabellón, era un club referente en Madrid, que estamos falando onde hai Mm, moitísima competencia deportiva. E mm. ese tirón nas cidades parece que sí que se perdeu. Mm. Sí, sí, totalmente. Incluso aquí en Santiago, que é verdad que un pouco que quero falar agora, pero é verdad que cada desaparición do Santiago Futsal e tal, sí que se perdeu moitísimo, pero xa antes de que desaparecera había Que non moitísimo estaba no bo ser. menos, moitísimo menos. Quería que me contaras un pouco como foi o teu paso por Santiago, primeiro como chegaches a ese juvenil División de Honor, como foi o paso ao primeiro equipo ese cheo de estrelas, e despois un pouco que me contaras a túa trayectoria e despois xa falaremos de un pouco da situación que se vive nese momento, pero conta un pouco a túa trayectoria en Santiago. Pois mira, eu xogaba a fútbol sala nun equipo que se chamaba Riazor, en fútbol sala na Coruña. Non iba a entrenar, non iba a adestrar, permitíame ir só xogar os fines de semana. Eu xogaba a fútbol no Arzúa, Mm. xogaba nos juvenís e no primeiro equipo, que por aquel entonces creo que estaba en primeira regional. Tiña Ahora, 16 ahora anos. tamén, ahora tamén. Ahora tamén Sí, está, eso, é que está para subir, sí. creo. Anda aí primeiro, segundo, non? Creo que está bastante. Sí, vai primeiro porque, o sea, eu coñezo, eu xogo un preferente, unha liga máis, Ujú. pero na Copa, hai unha Copa SAR que lle chaman, que é como a Copa de Arredores de Santiago, xogamos contra eles e están para ascender, teñen un bo proxecto. Eu penso que van a ascender, van de primeiros agora. En que equipo estás? Eu xogo no Dubra, No Dubra. eu xogo Ujú. no Dubra de Benvibre. De que? De que xogas? De media punta. Media Media punta, punta. extremo, media punta, O sea, extremo. calidad, calidad. A ver, algo hai aí, non sei onde está, Algo pero hai. algo hai, algo hai. Moi ben, sí, señor. Pois sí, está na final, creo esta, non? Sí, Chegaron sí, á sí, sí, final sí, do sí, SAR sí. ou algo así. Están na final da Copa do Sar e despois a nivel de ascender van primeiros, creo que quedan 2 jornadas. Eu penso que Ujú. deberían ascender. Solo por xogadores, teñen xogadores, non sei, Brais Pedreira, por exemplo, é un xogador que fai bueno, a temporada pasada estaba no Racing Villalbés xogando playoffs para ascender a segunda ref. E vexo o Ujú. primeiro regional. Claro, a ver, hai moita pasta aí Home, metida, claro, pero me refiro que son xogadores todos que teñen un caché máis alto que o nivel medio da liga. a categoría, claro. Sí, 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 sí. Ujú. Sí, señor, pois a ver se teñen sorte. Que ademais, polo menos este ano ficharon a xente do pueblo, que antes non Sí, tiñan tamén, nome do pueblo. tamén vin Aí que Balotelli, o irmán, Balotelli. Janito, Mm, sí, bueno, a ver, aparte son xogadores que xogaron en outras categorías que se nota tamén. Eu ujú, teño moitos amigos no Calo, por exemplo, que está na mesma liga, e sí que se nota moita diferencia. O que pasa é que despois a nivel de competición, igual eses xogadores, iba Brais Pedreira, iba Balotelli, son xogadores un pouco xa máis maiores, e os xogadores de Calo, que son rapaces todos de, como a min, de 20 anos, que lle poñen moitas andan máis. ganas, andan máis e igualanse un pouco a balanza, pero Ujú, a nivel de calidade así deberían ir bastante sobre. Un pouco como Compos ahora, é un pouco o proxecto Compos, non? De primeira regional, o que pasa é que o Compos tampouco lle está indo moi ben, entonces ujú. hai que ver Sí, aí a ver señor. que pasa. Pois a ver se teñen sorte os dous. Eh, Bueno, retómoche. Eso, eu Sí. xogaba a fútbol sala en Riazor e xogaba a fútbol no Arzúa. Que pasa? Que me chama daquela era o Lobella, había moitos ojeadores de, Mm. de xente de base. E nada, poñense en contacto comigo e con meu pai se podía ir adestrar un día a facer como un adestramento co xuvenís
xa me dirían se contaban comigo para o ano seguinte. E Ujú, nada, fun adestrar, puxenos en contacto tamén co Riazor para que me permitira ir a facer un adestramento. Nada, fixen o adestramento, saíume super ben e xa contaban comigo para a tempada seguinte, que daquele entonces pasaba a ser coordinador da base Santi Valladares. ujú, E nada, contan comigo, por aquel entonces había pues, unhos 50 rapaces seleccionados. Desos 50 había varios entrenos durante a semana, desos 50, 14 quedaban para o xuvenil nacional de División de Honor e outros ujú, quedaban para o xuvenil autonómico. E, e nada, que seleccionoume para os 14 de División de Honor, non tiña nin idea do que era o fútbol sala. De feito, moitas veces conto yo a Santi e a Mon, que por aquel entonces era Mon Barreiro, que é seleccionador ahora sub-17 da Española, era o meu adestrador. E, por exemplo, eles dicían, venga, va, chicos, va, para calentar, vamos a trabajar paredes paralelas, non sei que. Eu non tiña nin idea, eu facía, cataba o cordón, puñame detrás na fila, e vía como facían os Os outros. compañeiros, e eu facía, porque o resto xa viñeran todos, pois, moitos fichábanos de Andalucía, de por aí, pero que xa xogaban a fútbol sala, e o resto de compañeiros viñan da base de alevines, de infantil, de cadetes, Mm, sabían todos o que era. Costoume moito adaptarme. Sí que é verdad que me saiu ben, a mitad de temporada acabei xogando moito, fun ese ano á selección galega, empecé a xogar xa co filial, ou a tempada seguinte xa formei parte do filial, acabei xogando co primeiro equipo, e o terceiro ano meu de fútbol sala xa tuve en ficha de profesional co primeiro equipo co Lobelia, que era empecé o ano anterior, empecé subindo, que era o época de Leitao, Eka, Alemao, Rafael, ujú. todos eses, e o ano seguinte como profesional foi o último ano que coincidín que xogou no Lobelle, Alemao, Rafa, David, Aicardo, Pola, tiñamos Mm. moi bo equipo. Como viviches esos anos? A nivel tanto deportivo como, imagínome que a nivel de como persoa foron anos súper bonitos para ti, estar en Eh, Santiago. sí, aí foi pois mira, o primeiro ano foi moi duro porque eu entrenaba 4 días a semana, moitas veces entrenaba os 5 e xogaba sábado co xuvenís e domingo co filial. Había Ujú, semanas que era os 7 días ocupados. Eu non vivía en Santiago, tiñame que levar meus pais. Foi unha época moi dura porque tiña que cambiar turnos de traballo para levarme todos os días, cando non era miña nai era meu pai, cando non tiña que ir en bus hasta Santiago, despois tiña que facer tempo para coller de bus de volta para Arzúa, costoume moito sacar primeiro de bachiller. Bueno, foron épocas duras. Eu xa nunca fui moi bo estudiante e por encima botaba moitas horas fora da casa. sí. Foi ese ano sí que o recordo moi duro porque dixen, buf, se eu quero vivir desto vai ser complicado. O ano seguinte no filial xa estuvo mellor porque xa me deran vivienda, pois xa cobraba un mínimo, e tiña vivienda, mas tiña comida e cena. Foi moito máis fácil sacar todo, facer unha boa temporada e despois no salto no primeiro equipo aí sí que sofrí moitísimo. Sofrí moitísimo porque era doblar sesións casi todos os días. Acórdome unha pretemporada en agosto foi brutal, entrenar todos os días, mañá e tarde, concentracións de 4 ou 5 días fora, costábame moitísimo seguir o ritmo deles. Eran xente moi boa, pero disfrutei moitísimo do trayecto, porque sentíame un afortunado. Eu vía entrenar con Alemão ao lado, as asistencias Sí. que me daba, as cousas que facían. Estaba vivindo un soño que desde pequeno calquera quere desear. Si que eu mentiría se quería ser xogador de fútbol sala profesional, non, eu quería ser xogador de fútbol, que eu xogaba Mm, ao fútbol. Pero unha vez que tuve a sorte de ver a esta xente, eu chegaba ao vestuario, viña co meu chándal, vía Alemão, co seu reloj, a súa camisa, co seu cochazo fora, eu decía, eu con joder, 17, 18 anos, decía, eu quero ser como eles. Decía, pero viñan co seu neceser, co seu perfume, decía, isto é outro rollo, Rafael o sí. mismo, non sei que, todo cochazos, decía, guau, eu algún día quero ser como eles. Eu estaba feliz, feliz, moi feliz de compartir con eles e todo o que me ensinaron. E como foi pasar de ser un xogador novato a 2, 3 anos ser unha das figuras do club, un pouco levar ás costas o equipo, non sei como viches ti esos anos, incluso tamén
no seu momento a perda do patrocinador, de Autos Lobelle, o cambio de Santiago Futsal, me imagino que tamén non foi fácil para os xogadores. No, eso foi o... deportivamente foron os mellores anos da miña vida, non conseguín disfrutar tanto en ningún equipo como ese ano porque eu sigo dicindo, inda que acabou moi mal, a día de hoxe ainda me deben cartos, que a deuda que deixaron aí foi moi grande. Eu considero Santiago Futsal, considerei na miña casa. Para mí sempre eu falo do Santiago do Lobelle, tes un sentido de pertenencia que é moi difícil de explicar. Eles foi que me deron a oportunidade de vivir do fútbol sala, que me ensinaron este mundo tan maravilloso, e eu vou estar eternamente agradecido. Eh, o que me decías ti, pois sí, foron saltiños, a xente moi boa top foi indo para clubs grandes, acórdome que no mismo ano o Alemão foise para Rusia, eh, Rafael Pola foronse para Inter, Aicardo foise para o Barça, houbo moita xente que se foi, despois viñeron o Raúl Campos de turno, que ao ano seguinte volveron a ir para o Pozo de Murcia, bueno, éramos un equipo Pazos, foise para o Inter, éramos un equipo que sacábamos unha base mortal, tanto Pozo como Barça e Inter viñan pescar sempre a Santiago, eso un club humilde como a nós era o que máis nos podía sentir orgulloso era eso. E o meu último ano foi o que máis disfrutei porque estaba fichado polo Barcelona e Polo deixáronme Barça. cedido un Sí. ano máis en casa. Además coincideu que era capitán. Ese ano saeunos unha temporada moi dura económicamente, xusto que estuvo a punto de desaparecer en mitad da tempada ao clube, anos moi duros, pero deportivamente disfrutamos moitísimo. Tiñamos un equipo super sano, Valladares axudounos moitísimo, non sei, foi o ano que creo que máis goles metín en primeira división. Personalmente é un ano que nunca vou esquecer. Pero bueno, foron temas duros porque había moitos meses de deuda, xa tiñamos meses de deuda do mes anterior, fíxose aí un colchón económico de deudas moi importante. Eu como capitán tiña moi difícil porque iba a falar ca directiva, co presidente, decíanme, pois, mañá vamos cobrar, entón eu das Mm, a cara, non? A xente, había moita xente de Madrid, xente de fora, un croata que deixa toda a súa vida para vir aquí, argentinos, e non lles estás pagando. É mm. moi complicado, levaban 2, 3 meses de retraso, eu, venga, va, chicos, que mañana vamos a cobrar, que me dijo el presidente que entraría el dinero del patrocinio, era mentira. A semana siguiente o mismo, aí paseino moi mal. Paseino moi mal porque eu creo que me estaba comendo un arroz que non merecía comermos. Mm. Sí, entendo a parte que a figura do capitán nese sentido. Eu tamén vivín así algunha situación, obviamente non era un salario, non, pero bueno, certos cartos que sí que se daban, que se deixaron de dar nese momento, eu tamén notaba eso, que sobre todo a figura do capitán igual sinte esa presión de ser un pouco como o hilo conductor entre o que é a directiva, non, e o propio Ujú. grupo de rapaces, e aí imagino que non foron situacións fáciles para ti, non só como capitán, sino como persoa tamén. É dicir, chegar a casa e non cobrar nada de cartos, e igual ter que tirar de cartos de atrás e ver que a cousa non vai funcionando. Imagino que tamén sería algo raro, non? Porque igual deportivamente iba moi ben todo, igual Esa foi profesionalmente a non iba sorte. tanto ben. Esa foi a sorte que nos mantivo vivos, porque deportivamente tiñamos un equipo xusto para salvar a categoría e salvámola con creces, casi nos metemos en playoff, conseguimos puntos moi importantes, ganamos iso ao Pozo na súa casa, empatáramos contra o Barça, empatáramos contra o Inter, bueno, fixéramos unha moi boa Mm, tempada. E era moi difícil, por encima eu estaba nunha situación que eu estaba cedido polo Barcelona, pero parte do meu salario, ou non me acordo exactamente, pero 80% pagaba o Barça e o 20% claro. o Santiago. Que pasa? Co do Barça Mm, entrábame porque me fixo 2 pagos anuales, entonces eu tiño o do mm, Barça. E eu vía compañeiros que igual non cobraban moito e por encima debíanlles 3 meses. mm, E sínteste na obligación como capitán, pois algún deles, pois mira, eu, pois gracias a Dios hoxe estou ben, pois toma, déixoche tanto, e cando poidas, pois vasmo devolvendo, que a día de hoxe penso e digo, é que non era esa a miña obligación, sí. pero ti ves que sufren, ves que ti, pois nese momento estás ben e intentas axudarlles. E despois que pasa? Que tiña que pelear polo meu, polo dos meus compañeiros, polo que deixara, a directiva, a reunión, eran momentos complicados porque creo que nunca se me dixo a verdad.
nin a mí, nin a Valladá, nin ao corpo técnico, porque estaban todos no mesmo saco. Eles ainda peor porque eles deixaron de cobrar meses para que cobraran meses Eso os es. xogadores. Eu só pedía polo menos sinceridade, pois que, mira, que non vamos a cobrar durante 4 meses. Os xogadores que decidan se se queren ir en enero a mitad de temporada Mm, ou queren seguir aquí, pero que nunca se nos dixo a verdad. Íbanse acumulando meses, veña, va, que vamos a pagar os 2 meses siguientes, pagaban medio mes. De mm. seguinte debendo 1 mes e medio. Chegaban os 2 meses e medio, pagaban un. Despois xuntabaste con tres, pagaban outro. En- Nunca chegou a. Entendo que en algún momento houbo xente que dixo que se plantaba. É dicir, eu non xogo máis. Simplemente Sí, claro. non me están cobrando, eu deixo de xogar porque non me están pagando o meu traballo. Sí, de feito, o corpo técnico tamén, tuveramos reunións con eles intentáronnos levar polo bo camiño e intentarnos facer ver que, inda que non estuveramos cobrando, era un momento que xa ti non te podías ir, o xogador o que quere é acabar da mellor maneira posible para que lle poida salir algo mellor en outro club. Mm. E fomos tirando con eso. Sí que nos debían, o último ano meu, que era este de capitán cedido, creo que ese ano deberon nos 2 meses. Fomos a verán con 2 meses. Recordo que eses 2 meses eu perdoneillos ao club, porque a min ainda me debían, creo que 4 ou 5 meses de anos De anteriores. anos anteriores. Joder. Perdoneillo, eu estaba cedido, tal, que agora penso e digo, fun tonto, pero era unha situación complicada do clube, tiña moitos compañeiros que considero amigos que igual necesitaban eses cartos, e eu cheguei a un acordo co club, dixenlle, mira, eu vou ir, non vou denunciar estes 2 meses que me quedan, pero por favor, os atrasos todos que teño, que xa estaban denunciados por aquel entonces, que ahora deben estar en Fogasa, que sabe Dios cando recuperamos un 20%, ese por favor cumplidio. Non vi nada. Nin os 2 meses, nin Mm, siquiera 100 euros das deudas dos 4 ou 5 meses que me debían de anos anteriores. E sí que me sentín, bueno, eu debolle moito ao club, eu creo que tamén lle din bastante ao club, e non foi recíproco, sabes? Tamén me gustaría saber como foi despois ese paso xa ao Barcelona. Viviches un par de temporadas, non sei, no, Unha, unha sola, non? unha así. Ali no Barcelona non sei que me podes contar de esa etapa ali. Nada, teño, pois, cousas moi boas e cousas bastante malas. Eu a min firmame un director deportivo, un entrenador, cando estou en Santiago, que me deixan cedido, e o ano seguinte eu vou para o Barça porque tiña 2 anos máis de contrato. Que pasa? Que ese verán, xusto botan o director deportivo ao entrenador, ao adestrador, e veñen outro director deportivo e outro adestrador novo. E nunca cheguei a ter a súa confianza. Disfrutei moito porque eu fundo, bueno, son do Barcelona, e para min era un soño xogar no Barça, era o que desexaba, pero deportivamente non me saiu bo ano. Non sei, non recordo, creo que marquei 8 ou 9 goles, po tempo que xoguei non estuvo mal, pero nunca tuve a confianza do entrenador nin da directiva. De feito, a final desa tempada, entendo que a min, que cheguei a un acordo comigo porque non era un xogador moi importante, non tiña o nivel de ser dos 7 ou 8 xogadores mellores do Barça, pero xente como Rómulo, internacional ruso, Batería, un dos mellores Mm. xogadores do mundo, pois salimos fora esa tempada todos, porque a directiva, o entrenador tiña outras ideas novas. E aí dime conta que, bueno, que non só é o deportivo que vale, hai moitas Mm. máis cousas detrás, pero moi orgulloso por estar no Barça, por poder formar parte do Barça, que era o meu soño, e disfrutar dese mundo que é un mundo totalmente diferente ao que estamos acostumbrados nos demais clubes de fútbol sala. Es un pouco que che quería preguntar sobre Barcelona. Ti, imagíname que notaches un cambio, xa non sei se de estilo de vida, pero sobre todo no día a día de futbolista, notaches algún cambio de decir, Sí, ostras, pues aquí teñen isto que alá non tiñan, sí. ou... Sí, mira, sei que hai 20.000 casos, 20.000 historias, pero o primeiro xa é o tema económico, que o Barça, se xogas no Barça, pois cobras xa 3, 4 veces máis que en Mm, calquera outro clube. E despois é un club de fútbol sala que pertenece a un dos mellores clubes do mundo, teñen de todo. Eu recordo na terceira semana ou así, Diego Zufo pisoume nunha perna, que estaba nunha perna, pisoume co pé na man, perdón, e mm, rompí un hueso da man, nada, unha rotura, non tuve que operarme ni nada, unha fisurilla aí, e mm. nada, e comentei ao médico, dixen, "Yo, creo que me duele aquí, non sei que", dixo, vente comigo na propia ciudad deportiva,
fíxome un eco, veo que estaba no seu sitio, o mesmo leváronme á enfermería, fixen unha radiografía, veo que había unha fisura, de radiografía mandáronme outra vez á enfermería, salín cascayola en 20 minutos, media hora. Sabes? Claro. Eso pasa noutro club, pásame aquí, pois teño Tienes que que ir vir a ao mutua, médico, o ¿no? médico facerme un volante, teño que ir á mutua, teño que ir ao hospital, que tardar, ticket para a radiografía ou outro, sabe? Ali fixeronmo todo en media hora, tiña unha escayola posta. É outro mundo, é un club de fútbol sala que parece un club de fútbol. Un club de fútbol. Qué guai. Mm. E nada, despois chegas a Palma, tamén pasas por Burela e agora estás en Peñíscola con Santi. Non sei como viches esa primeira tempada que, se non teño mal recordo, creo que subides Ujú. de segunda división a primeira. Non sei se foi difícil tomar unha decisión de vir de tantos anos de primeira división, baixarte a outra categoría, ainda que xa era un proxecto, non? Intentando buscar chegar de Mm. novo. Non sei canta importancia tuvo Santi tamén nese proceso. Toda, todo moitísima importancia, un 80% de que viñera foi por el. Eu pasei un ano moi mal, eu conozco a Santi desde os 16 anos. De 17 anos que levo en primeira, compartín vestuario con el 11 tempadas. O sea, que conóceme perfectamente. É iso, que eu tuve un ano moi malo en Burela, paseino moi mal, perdimos moitísimos partidos, chamoume Santi, díxome, mira, ya que bajaste a segunda, tendrás que jugar en segunda, non vales para jugar en primeira. Dixenlle, pues mira, pues tes razón, dixo, vamos a hacer un proyecto que vamos a ascender directo, seguro, no sé qué, va a meter mucho dinero el club, va a dar un salto importante y me gustaría que viniese. Así foi, mandaronme unha oferta, tiña varias ofertas de primeira, pero económicamente non igualaban a oferta daqui do Peñíscola, e despois estaba Santi. Dixen, pois veña, vome, dixo, te va a ayudar porque vienes dun año moi malo e va a ser un año moi bueno, creo que mentalmente te va a ayudar. E así foi un récord absoluto de puntos, nunca nadie fixo na historia máis puntos que a nós en segunda división, ascendimos directos, eh, non sei, estuvo ben vir, aínda que me costou a segunda división, era bastante distinto porque estaba acostumbrado a un tema profesional dos demás equipos que en segunda división hai un salto que é bestial, é moi diferente. Eh, En que pero sentidos? deportivamente, Que bueno, diferencias? pues, sí, pues fomos xogar a un colexio, por exemplo, había Ujú. un equipo en Madrid que se chamaba El Valle que era un colexio, Mm. non había gradas. Claro. Era peor que o pabellón de Arzúa. Eu flipaba. Decía, pero Sí. como vamos a xogar aquí? Es de segunda Eh, división. En segunda división, non había moitas pistas non eran de parqué. Ti en primeira Mm. división Sí, é obligatorio parqué, igual que en fútbol erva natural. Pois é obligatorio parqué. En segunda non. En segunda ti podes xogar con calquer tipo de pista. Íbamos xogar a Colo-Colo unha pista de cemento. claro. Cemento de o maratón de 24 horas de Sobrado. Sí. Igual. Flipaba, decía, pero isto é increíble. Ou viña xogar aquí a Peñíscola en furgonetas ou en coches, os equipos rivales. Claro, Falabas con eles. vos entendo que non era esta situación, era totalmente diferente, era como... Nós éramos un equipo de primeira división normal en segunda. Había o Burela tamén, bueno, Mm, hai 3, 4 clubes que sí, pero o resto eu alucinaba. O tema arbitral, un salto abismal. mm. Os árbitros costáballes moitísimo máis en segunda que en primeira. Pero bueno, mentalmente axudoume moito porque ganamos creo que todos os partidos menos un, empatamos 2 ou 3, perdimos un, e a temporada foi moi tranquila, necesitaba Unha unha tempada así, ¿no? tranquilidade deportiva, sí. Xogamos Eh, tamén ese ano a Final Four da Copa do Rei, mm, equipo de segunda, quedamos eliminados contra o Cartagena a penaltis, foi unha tempada moi boa. unha moi boa tempada. Da tempada do ano pasado, porque creo que tamén foi un temporadón, non? A nivel de equipo. Creo que non moita xente o esperaba, creo No, así. nin nos Eh, esperábamos. nin vos, non? Non sei que me podes contar da Foi tempada do ano unha, pasado. foi unha barbaridade que demos con unha tecla que se chama regularidade, que foi bestial, e que un equipo como o noso quedara primeiro da liga regular, Mm, é que fomos moi regulares durante toda a tempada. Así que de verdad que tivemos un inicio de liga
moi bon, e supuxonos aí arriba e non baixamos, non baixamos de aí. Foi unha tempada de ensueño. Eu creo sinceramente que vamos a tardar anos e anos en ver cun En volver a equipo de repetir. mitad de tabla para baixo que faga a tempada que nos fixemos. E entre esas, ganar a Copa de España. Pois nada, Diego, eu xa che contei todo o que tiña que contar, a verdad que super Ujú. encantado de que me puderas atender. De feito, Nada, home, un placer. faleiche, pero a verdad que non tiña esperanza de que me contestar. Dixen, Ujú. joder, estará ocupado e tal, É terá... que son un desastre, aí tesme que perdonar que tardo en Nada, non contestar te e tal nas preocupes, non redes te sociales, preocupes. son un desastre. Non te preocupes, non te preocupes. Pero a verdad que foi unha charla para mí moi boa, moi positiva. E nada, xa che pasarei. A miña idea é facer